Hubo que ser vostede o que justificase o que se fixo en Sanxenxo, creo que debe de ser para vostede unha labor ben ingrata. Porque vamos a ver que o que pasou nesta historia en concreto. Bueno, pois que un construtor que era alcalde pide licencia para construir un edificio que o quere construir co volumen que a él lle dá máis beneficios. E entón, pon todos os seus recursos políticos ao servicio dos seus beneficios privados. E entón, fai a seguinte chapuza, estratagema ou estrategia, que é pedir un plano provisional que lle vaya ben aos seus intereses. Plano provisional que, como di a sentencia, di tanto máis, si como sucede en este caso, el plano de deslinde é provisional. Esta circunstancia debería poner sobre alerta a los órganos competentes para autorizar determinadas actuaciones próximas al dominio público, sobre todo teniendo en cuenta que la línea provisional pudiera llegar a modificarse hacia el interior en la dirección al mar, ampliando o reduciendo la anchura de servidumbre de protección. Esta es la razón porque la propia ley y reglamento de costas confieren al deslinde provisional unos efectos limitados y a modo de medida cautelar se declara suspensión cautelar del otorgamiento de las licencias. Eso que fixo. Mándame un plano a 19 metros provisional, eu dou a licencia a 19 metros, que me convén moito máis, e despois nos escudamos nese presunto erro para xustificarnos. E entra o alcalde constructor, neste caso, vostede falaba da serie, no mismo espacio-tempo, non en distintos espacios-tempos, era alcalde e constructor, e del miembro destacado del PP, que tamén gobernaba, gobernou despois na Xunta de Galicia, e tamén se tomaron decisións simplemente para legalizarlle a súa actuación, para legalizar os seus beneficios. E a señora Encarnación Rivas, non lle pedimos que asuma responsabilidades políticas, neste caso, por no período que era xerente de urbanismo de Sanxenxo, que xa vimos que fixo tantos méritos que a nomearon secretaria xeral de urbanismo. Nese período de tempo, 2003 a 2006, a señora Encarnación Rivas permitiu actuacións e fixo actuacións que levaron tamén a un regueiro interminable de procesos judiciais. Sanxenxo non é como outro concello, señor, como calquer outro concello, señor Freire, vostede sabe. Pedímolo porque a sentencia do que fala é a anulación dun acordo do Consello da Xunta. Un acordo do Consello da Xunta en 2011, donde a señora Encarnación Rivas xa era secretaria xeral de urbanismo. E, polo tanto, non veña aquí a xustificar o injustificable. Polo tanto, este é a historia, é utilizar as institucións públicas para lucrar a un señor que era alcalde constructor e poñer todos os recursos, costas, a Xunta de Galicia, o Concello, todos a facer informes, traxes a medida para este señor. Ese é o modelo que queren vostedes para este país. Polo tanto, vostedes non queren asumir responsabilidades políticas. Fala de que ainda non é sentencia firme. Non estamos falando de responsabilidades penais, estamos falando de responsabilidades políticas. De que tipo de urbanismo queremos? Este é o que queren. Favorecer a través dos instrumentos das administracións públicas o negocio dun constructor que a súa vez era alcalde. Eso que están vostedes apoyando hoxe en día. E están apoyando a secretaria xeral de urbanismo, da que eu personalmente non conozco, será unha bellísima persona, pero que evidentemente fixo máis que méritos para non estar xa nese posto. Si queremos ter unhas administracións públicas creíbles e con credibilidade. Si isto, cando se falou destes anos de corrupción urbanística, isto non é, entón é que non hai ningún caso que se lle poida chamar corrupción urbanística. Gracias, señor Sánchez. Por último, o seguinte asunto do orden do día é unha proposición non de lei.